Realmente sí se nace en el 98, pero hay unos años previos en los que competimos con el Club Natación Pontevedra. Éramos un grupo de cursillistas y entre monitores y padres surgió la conversación de si se podría formar un grupo de competición, un club, y buscaron la forma de crearlo, y hablando con monitores y tal, y con federación, en el momento no tenían que tener un mínimo, y como no había un mínimo de nadadores, que creo que éramos 12 en aquel entonces, se habló con el Club Natación Pontevedra y sé que se formó una sección. Pues a través de trabajar aquí en la instalación. Empezamos en el 93, despois fuimos haciendo, bueno, dando clases normalmente, e despois foi formalizando hacer un equipo de aficionados, sabes? Aficionar a la gente a nadar, los chavales, meterle unas competiciones. Y poco a poco se fue inclinando el tema por ese lado hasta que en el 98 dimos de alta al club. Era a primeira vez que había club de natación en Ponteareas, e entonces eu acórdome o primeiro ano sobre todo, Emilio, que foi o primeiro entrenador do club, e eu enchémonos de vir aquí á piscina todos os cursos que se facían para ir vendo que posibilidades había de rapaces que entraban. Entón despois, ao mellor falabas de cada cinco ou seis pais cos que falabas, igual entraba con suerte un. Mi padre se ofreció voluntario estar en la directiva, y dentro de esa directiva pues decidieron que fuera él el primer presidente, y mi padre aceptó para que se llevara a cabo ahora lo que es el club. En principio era un pouco juntar a los chavales que eran aficionados a la natación, llevarlos juntábamos varios equipos, ¿no? Por ejemplo, hacía una concentración en el Náutico y llevábamos a los de Puente mientras no éramos equipo. Cuando éramos equipo ya cambiaba la cosa. Ya cuando una vez se legalizó en el 98, ya había competiciones oficiales. Era como un grupo de amigos que íbamos a nadar, pues ya te digo, a Portugal, a Pontevedra. Era en plan diversión, conocer lo que eran las piscinas, disfrutar de lo que era la competición. No había en aquel entonces una liga gallega con mínimas, eran trofeos que al acabar la competición se daba una medalla y unas chuches o un bocata. Íbamos por pasarlo bien y conocer piscinas y tener competiciones. Axudas moi poucas, buscamos, hubo que pelear moito para que houbera algún tipo de axudas, axudas moi pequeniñas para comprar camisetas, pero moi poucas axudas. A natación non vendía, a un equipo de fútbol sala, por exemplo, de cada un, calquera un destes que hai por aquí, que había, vamos, lle daban facilmente 600 euros e a natación para que nos deran 30 ou 40 euros a mesma empresa era moi complicado. Aproximadamente yo entraba a entrenar a las 5, 7, 2 horitas. Pero pa todas as categorías, eh? O torneo do club, vamos a ver, decidiuse organizar xa na primeira temporada. Estuvemos, despois de ver o que trofeos había por aí, pois pusemos o primeiro, que ao principio chamábase torneo de primavera. Despois pasouse a chamar amizade porque os equipos, aínda que podían participar os que quixeran, nós facíamos invitacións a equipos que considerábamos amigos. Yo la natación ya la conocí como un deporte un poco de que te tiene que gustar y que tienes que sacrificarte. El enfoque que tenía el club en aquel momento era otro, era el deporte para todo el mundo, abierto a todo el mundo, que está muy bien, sí, pero los entrenamientos para mí eran muy light, eran muy de que lo podías hacer tú por tu cuenta. Cuando me hablaron de entrenar, siempre me gustó, un poquito el trabajo de entrenadora, de ver los progresos de los deportistas, Y empecé un poquito más a meter caña en el sentido de logros deportivos, ya no solamente de natación como parte lúdica, que está bien, pero también cañero. Lo recuerdo como un momento súper emocionante. Es verdad que no fui a esa competición como si nada, yo sabía que tenía posibilidades de hacer la marca. Recuerdo muchísimo a Andrés que me decía, pues los primeros 25, los segundos 25, la brazada, tal. Entonces iba un poco a la expectativa y me acuerdo que fue en Rías do Sur donde la conseguí. Y me acuerdo de tocar la pared, darme la vuelta y ver la marca y bueno, fue súper, súper emocionante, la verdad. Y el Campeonato de España, tengo muy buenos recuerdos, no fue ni mi mejor competición ni nada por el estilo, de hecho empeoré el tiempo. Fue en una piscina descubierta en Zaragoza, había muchísimo viento y en sí fue una competición un poco desastrosa, pero la experiencia la recuerdo, vamos, brutal. Había ido con Miguel, éramos solo dos. Y bueno, era de esas primeras veces que se juntan pues un poco los nadadores de Galicia y demás. Despois o Campeonato de España, eso foi unha noticia que para nós era de moito valor, porque estábamos empezando prácticamente, e conseguir entrar dentro da selección gallega por participar nese Campeonato de España que fora en Zaragoza, pois foi unha alegría para todos. Yo creo que fue 2 años antes cuando realmente empezamos a entrenar. Recuerdo hasta que Andrés se lo había tomado muy en serio, habíamos cambiado el chip y recuerdo que hasta hubo días que yo no podía ir a entrenar y me venía a buscar a casa para llevarme a entrenar, o sea que sí era un entrenamiento ya de decir, tenemos metas y queremos conseguir algo. Al principio era, es que ni me acuerdo, que sería una hora de entrenamiento. Hay una especie de crisis dentro del club, se quedan sin entrenador, creo que estaba Nuria y Anuska, yo no me acuerdo quién estaba en aquella época, pues no sé qué pasa ahí, pero no, se quedan sin nadie y estaban buscando gente y a mí me llegó de rebote porque ya habían encontrado una chica, pero la chica no le estaba, no le gustaba, no se veía capacitada. Y nada, a mí me coge Regino y me dice, ¿te gustaría? Yo aún no había acabado la carrera y dije, bueno, pues vale. Entré en la presidencia del club porque ya estaba dentro de la directiva del club, ya desde el primer momento que entraron mis hijas en el club, pues estuvimos como todos los padres, ¿no? Colaborando en los campeonatos, en organización. Después me fui a la presidencia del club, me dijeron, a la, perdón, a la directiva, me pidieron que fuera vicepresidenta y luego, debido a, bueno, pues, diferentes opiniones, pues la gente que estaba en la directiva se fue y me quedé yo con la directiva del club. Cuando yo cogí el club, pues realmente estaba en unas condiciones bastante bajitas, ¿no? En todos los perfiles, porque no, económicamente era, pues, básicamente el ingreso de las cuotas, los chavales tenían que pagar, los nadadores tenían que pagar, teníamos que pagar el alquiler de la cuota del club, la cuota del club más la piscina, porque no disponíamos de calles. Fue un poco el objetivo, ¿no? El conseguir que el club dispusiera de un par de calles todos los días para poder entrenar. Coincidió que hubo cambio en la gestora de la piscina. Intentamos hablar, pues con todos, ¿no? Con el ayuntamiento, con los distintos grupos de políticos de Ponteareas, con la gestora de la piscina, y bueno, al final conseguimos que se metiera en el pliego de condiciones de la concesionaria, que se metiese el que el club de natación dispusiese de calles para poder nadar y que los nadadores solo tuvieran que pagar una cuota de club, porque es que era inviable. Y otra cosa que sí que nos empeñamos mucho, yo creo que en esa época se consiguió, gracias a que Andrés desde luego lo dio todo a nivel técnico, fue que Las personas que tuvieran más aspiraciones, no solamente que quisieran hacer un deporte pues para competir, sino que tuvieran más aspiraciones, que quisieran ir a un centro de alto rendimiento, que quisieran cambiarse a otro lugar, que tuvieran la preparación aquí que podían tener en un centro de alto rendimiento, es decir, poder entrenar a las 6 de la mañana antes de irse a clase, poder doblar entrenamientos, tener asistencia médica, tener una serie de cosas que necesitas para poder subir. Yo creo que tuve, desde que volví, 2 años hasta que se empezó a doblar. Cuando se empezó a doblar ya estaba entrenando más en serio, pero bueno, era algo que vamos, ni se nos pasaba por la cabeza. Pero bueno, el grupo era un grupo de chavales muy trabajadores, Martín, Fran, tú y todos. La verdad que lo cogimos con ilusión y bien, la verdad que bien. Vino Andrés corriendo a junto mía, yo no sabía ni de qué había quedado, me estaba abrazando, me estaba diciendo Malta, Grecia, no sé qué, Israel, yo no entendía nada. Luego en la clasificatoria me llamaron y me dijeron primera clasificada Andrea Domínguez, tal, y ahí ya empecé a entender todo. Al principio con miedo, porque soy una persona que le cuestan los cambios, pero como Andrés me acompañó en la mayoría del tramo para preparar el Mundial, pues estuve más tranquila, conocí gente nueva, mejoré a nivel de natación, no estaba acostumbrada a entrenar tan duro y no sé, yo creo que mejoré y maduré como persona. Pues compaginar los estudios y los entrenamientos es algo duro que tiene su esfuerzo, pero que al final tiene su recompensa en ambas partes y disfruta. A ver, al principio sí que costaba más porque no estaba acostumbrada y tal, pero luego poco a poco te vas acostumbrando y, a ver, sí que es un poco difícil a veces levantarte por la mañana a las 6 o así, pero te acabas acostumbrando. Para mí es como estar en casa, es un club que se ha creado desde la nada y que los pilares fundamentales del club no va más allá que la gente que quiere que siga creciendo el club, tanto como la directiva, como los entrenadores, como los nadadores, pero sobre todo las familias. Eso es algo que en un club grande no ves, que aquí todo el mundo se implica, aquí todo el mundo tiene un papel importante. Hace un año, no hace mucho, éramos los días de siempre. Entonces hablamos con Martín y le dije, mira Martín, tienes que hacer equipos para organizar, porque si no, esto no, es imposible. Y a partir de hace un año, Martín empezó a hacer equipos, yo creo sobre 40 o 50 personas para hacer un evento. Desde fuera lo veo como, mira qué mono este club que tiene, son 4 personas comparadas con las 200 que hay en Santa Olalla y lo rápido que crece y avanza. Pero una vez te metes dentro, ves cómo son las cosas y lo que cuesta que avance un club con tan pocos presupuesto y personas para poder sacarlo adelante. A ver, el grupo máster, que es de lo más variado, podemos encontrar de todo tipo de nadador, como el que está más implicado o el que simplemente va un par de días a la semana. El resumen del máster yo lo resumiría como divertido. Cuando empezamos había 30 licencias y ahora hay 170, 180 el año pasado, 179 el año pasado. Pues yo creo que fue un cambio radical. El trabajo que se hiciera antes a mí me pareció espectacular porque se empezó de nada, el club empezó con 11 nadadores. Cuando yo lo cogí tenía como 35 nadadores y cuando salí eran 100 y pico. Pero ya no solamente por la cantidad de nadadores, creo, sino más bien en la calidad, que fue algo por lo que siempre apostó. A Ahora la diferencia es el líder que tenemos, el míster, que sabe mover montañas, sabe involucrar a la gente, sabe sacar lo bueno de las personas y el esfuerzo. Empezar como empezamos en un pueblo como Ponteareas, 13 niños con una ilusión de poder ir a competir a algún lado y crear que creciera el club, que se fueran a campeonatos gallegos, luego más adelante una sección máster, que niños fueran, o gente como vosotros que fuerais a campeonatos de España. En este momento, yo cuando empecé dije, en un club como Ponteareas o nos apoyan mucho o sale gente muy buena para que crezca. Y gracias a Dios, hoy en día veo que la gente se anima, que preguntan y que sigue ahí. Lo que hemos hecho es aprovechar las oportunidades que se nos han ido planteando. Y creo que lo estamos haciendo bien. También puede venir algún revés en algún momento que va a medir nuestra capacidad de resistir ante este tipo de cosas. Hemos superado la pandemia, creo que reforzados. También hemos arriesgado mucho. Hemos sido el único club que ha sido capaz de seguir organizando a más nivel aún que antes, y hemos hecho una apuesta muy fuerte por la categoría máster. A la vista está los éxitos que tiene esa categoría. La categoría máster creo que es parte del futuro de la natación, el deporte popular y aficionado y veteranos que aglutina la categoría máster es algo que va in crescendo, cada vez hay más participación y hay que trabajarla bien. Al final, tanto el Ponteareas como la natación en sí me ha ayudado a conocerme a mí misma, a conocer mis límites. Porque la formación deportiva da una disciplina, una formación de carácter, una personalidad que no tiene nada que ver con una persona que no lo haya hecho. La convivencia es lo mejor, lo mejor. Creo que es lo que más me anima a venir a entrenar, la gente con la que entreno. Un club humilde, familiar y que tiene y con mucho valor. Un esfuerzo, dedicación y compañerismo. Unión, mucho trabajo, constancia y Andrés. Diversión, esfuerzo y humildad. Pues para mí el Club de Natación Ponteareas es una fuente de orgullo continua. Con lo que tenemos hemos logrado muchísimo. Entonces para mí el club es mi club y lo será siempre. Forza Leóns! That was when I ruled the world. That I heard you sing. I think I thought I saw you try. Bueno, aquí estamos de novo. Foron un par de minutiños porque son un mogollón de nenos e nenas e hai que formalos, hai moitos pequeniños e hai que axudalos a que cheguen ata aquí. Comezamos coa presentación oficial da nova temporada de natación categoría pre-Benxamín. Eu lles vou presentar un por un e xa mirarán vostedes que maravillosos campeóns. Manuela Valde, Samuel Alonso. Vamos, vamos, vamos. Sin medo, eh? Breixo Álvarez. Isaac Blanco. Chloe Brión. José María Dangra. Ian Estévez. Noa Fernández. Anxo Iglesias. Jacobo Louriño. Aitor Nemiña. Isan Orge. Enzo Rodríguez. Jorge Todea. Antón Valladares. Sujaila Bacelo. Bertila Jorge. Xián Cendón. Sergio Lago. Xavier Pereira. Vera Gándara. Oliver Rodríguez. Navia Valverde. Hernán Mella. Andrés Mella. Mía Liz. Sofía Fernández y Seijo Valeria. Escoitádeme. Para adelante, un poquiño pa diante. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Quietos, paraos. Aquí, en línea. Esta é a categoría Prebenxamín Foto de Familia. Forte aplauso. E así, con ese cariñoso aplauso de todos os papás, de todas as mamás, de todos os avós e avoas que son tan importantes, podemos sair, si queredes, polos laterais ou polo centro. Por aí, veña, dicen que por aí. Por alí, por alí, por alí, por alí. Grazas, moita sorte, rapaces. Moitas grazas. Categoría Benxamín, preparados, Marian Acevedo, Josep Bastos, Mara Bernárdez, Isaac Blanco, Isabela Gaitán, Flavia García, Sheila Müller, Uxía Otero, Xián Prego, Victoria Ramilo, Candela Castro, Geray Incuti, Samuel Pazos, Daniela Reboiras e Emma Gómez. Agora, se vos parece, para diante un pouquiño. A ver, ese sonriso. Donde está ese sorriso dos rapaces? Un poquiño máis pa diante. 1, 2, 3, 4... Quietos, paraos. Bueno, rapaces prebenxamíns. Benxamíns, perdón. Moitísima sorte, que gañedes todo. Moita forza e un aplauso grande para eles. Elas. Que guapos e guapas son. Podedes saír, grazas. Agora lles toca presentar, lles presento a categoría Alevín. Pido por favor ao fondo un pouquiño de silencio, senón se dificulta a hora de presentar. Gracias. Daniel Acevedo, Efrén Alfonso, Elena Ave, Tomás Bautista, Antía Cuevas, Félix Esperón, Adrián Estévez, Raquel Fernández, Vin Filgueira, Gastón Gaitán, María Fernanda García, Anxo Giraldez, Silvia González, Bruno Rodríguez, Gara Rodríguez, Zaira Vila, Ariadna Sestelo e Alma Alfaro. Un, dous, tres, catro, pa diante un pouco. Quietos. E por que estades tan serios? Agora si me gusta máis. Bueno, estes son da categoría Alevín e tamén lles vamos a desexar, por suposto, moitísimos éxitos. Un cariñoso aplauso para todos os nadadores alevíns do noso pobo. E, por suposto, vos desexo que cumplades todos os vosos soños, pero ollo, que nunca esquenzades os estudios. Grazas, podedes saír. Bueno, e agora nos toca a categoría absoluta formada por varios grupos, infantil, junior e senior. Así que vamos despaciño a presentalos a todos. Vamos alá. Categoría infantil, ollo atrás. Julia Aliaga, Malén Arca, Emma Barcia, Aitana Blanco, Iria Bugarín, Inés Carballo, Xulia Cuevas, Rodrigo Esperón, Naroa Estévez, Joel Faro, Joel González, Diana González, Lucas Leirós, Yaiza Martínez, Violeta Núñez, Rosette Otero, Alberto Pérez, Brais Prego, María Quintas, María Seijo, Noa Vaqueiro e Mateo Martínez. Bueno, agora vos vou pedir que, como sodes tantos, uns queden atrás. Isto é como nos equipos, uns detrás e outros diante, agachados pa facer unha foto. Veña, xuntádevos un pouquiño, veña, pa facer unha foto. Mira que ben organizadiños son, ves? Que rápido os puxen aí, en fila. Moi ben, un aplauso á foto infantil dos nadadores de Ponteareas. Eu non sei que lle pasa, pero menuda seriedade de presentación, todos os nenos. Mira, vos vou pedir, por favor, que vos arrimedes un pouquiño para lá. Podedes? Porque vou presentar os vosos compañeiros da categoría junior. Gracias. Cuidado, non callades, eh? Que xeitosiños. Aí estamos. Estades ben todos aí? Sí. Estiradevos un pouquiño. Veña. Ah, sí, que se vos vexa mellor si non parece un pelotón. Aí está Roberto xa facendo. Moi ben, Roberto, moi ben. Un forte aplauso para Roberto tamén, nos backstage ve. Bueno, vamos con categoría junior. Lles presento nesta categoría absoluta grupo junior a Gabriela Acevedo, Carlos Bautista, Inés Borge, Sofía Carballo, Nayara Eijo, Santiago Espiñeira, Laura González, Uxía González, Iria Guadalupe Lemos, Alejandro Martínez y Darío Pérez. Chasing dreams since I was 14 with the 4-track bustin'. Halfway across that city with the back, question. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give that to the people. Todos uns campeóns, tamén vamos uns a agacharnos, outros de pé, facemos así unha foto de grupo, veña. Rapaces, poñédevos diante, agachados. Aí estamos. As chicas detrás. Que guapos así. A ver, fotógrafo, dalle aí a foto. Moi ben, gracias. Sorte, para alí, para aquí ou para alí? Para aquí, para aquí. E tamén nesta categoría absoluta tócanos falar do senior, que conseguiron mogollón de éxitos esta temporada. Vamos alá. Les presento Javier Alonso, Laura Blanco, Ana Buceta, Hugo Cancela, Martín Carrera, Andrea Domínguez, Carla Faro, Cristina García, Iría González, Sara Ibáñez, Denis Xinguti, Marcos Martínez, Alba Ortiz de Guinea, Brais Pino, Francisco Javier Rodríguez, Brais Vila, Carla Carrón, Lucas Costa. Vamos uns a agacharnos e outros de pé, por favor. Así un... Veña, rapaces, diante. Chicos. Así, qué guapos. A ver esa foto familiar. Moita sorte, eh? Moita sorte, moita sorte a todos e a todas. Poñervos deste lado, porfa. Fíxense vostedes como conviven un amplo abano de idades, no que é importante manter un bo nivel deportivo, conciliando os estudios e a vida familiar, a máis de laboral, porque esta categoría absoluta están os infantiles, junior e senior. Quedoume por nombrar. Baixar un poquiño a música. Grazas. Quedoume por nombrar a un nadador da categoría senior. Pertence ao equipo absoluto. Logo de acadar unha bolsa polos seus resultados deportivos, atópase estudiando en Estados Unidos, onde estudia, adestra e compite. Dende alí nos envía o seguinte saludo noso nadador, Pablo Cabana. Congelada. Vamos. Pablo Cabana, ¿estamos? ¿Sí? Hola, buenas noches a todos. Espero que estéis teniendo una muy buena noche. Y bueno, quería hacer un vídeo para saludaros porque os echo de menos y para contaros aquí un poco mi experiencia en Estados Unidos. La verdad es que lo estoy pasando muy bien y quería decir que si tenéis la oportunidad de venir, hacerlo, porque es una experiencia nueva y si os gusta viajar y probar cosas nuevas, esto viene muy bien. En cuanto a coste, depende de tus notas y de tus resultados académicos. Así que hay que trabajar duro y estudiar bastante. Un saludo a todos y pasarlo muy bien. Bueno, temos aquí a mamá que é Marga, que. Que está coa categoría máster, e logo lles presentaré quen é a mamá de Pablo Cabana, que está estudiando en Estados Unidos na Wingate University de Carolina del Norte, estudia, adestra e compite, e bueno, aí estaba ese saúdo. A ver se podemos quitar a pantalla. Quitamos, por fin. E así nos poñemos todos para a foto, categoría absoluta na que compiten infantil, junior e senior. A ver como facemos todo isto, pero temos que facer unha foto. Infantil, junior e senior, por favor. Infantis diante, junior medio. E mentras lles vou contando É un pouco difícil organizar isto, pero organizámonos, eh? Somos boa xente. Grazas. Os retos desta categoría absoluta será seguir sendo os mellores de Galicia, manter títulos en galego en Liga de Clubes en piscina en aguas abertas. O equipo absoluto femenino ten opcións de ascender á primeira división da Copa de España e facer un bo papel este ano na segunda división. Seguir aumentando o nivel de equipos masculino para ter tamén o mellor equipo, por suposto. Combinar a experiencia dos máis veteranos e, como reto especial e importante, seguir dando facilidades para compaxinar estudios universitarios, FP, cos adestramentos e tamén no ámbito laboral, familiar e deportivo. Sorte a todos! Moitísimas gracias. E agora sairán. Eles queren que diga isto, vouno dicir, por suposto. Van sair os másters do universo. Ou como se diría de outra maneira, e dicía nunha canle de televisión fai poucos días, nunha reportaxe, e precisamente no Campeonato Galego de Aguas Abertas, os caimáns do Tea, que queda así como máis bonito e máis familiar. Vamos con esta categoría máster. Atentos, que lles presento. Adrián Aboy, Marta Abreu, María Acuña, María Paz Álvarez, Francisco Araujo, Ana María Besada, Lara Cabaleiro, Cristina Calviño, Andrés Carrera, Pablo Carrera, Rubén Carrera, Laura Costa, Jennifer Chamadoira, María del Carmen Chantada, Francisco Covelo, Karina Corredoira, Pablo Costas, Constante José Couñago, Nair Covelo, Margarita del Almo, Ana Paula Eijo, Ana Raquel Fernández, Emilio José Fernández, María José Fernández, Clarisa Gesto, Rodrigo González y Saladina Marta González. Sigo. Espera que quedan uns poucos máis. Manuel Gabriel Ibáñez, Zaira Lemos, Iván Martínez, Manuel Monroy, María Carmen Betania Montero, Isabel Moral, Víctor Manuel Mourinho, Roberto Carlos Mourinho Ortigueira, Nuria Mutilva, Leticia Olmo, Natalia Uterelo, Jorge Pascual, Andrea Pazos, Gema Portela, Benjamín Prego, Emilio Rodríguez, Lorena Rodríguez, Manuel Sobrino, María del Valle Sobrino, Pedro Lois Suárez, Mari Carmen Sueiro, Verónica Troncoso, Anaís Ucha, Tatiana Baliño, Verónica Varela, Patricia Vázquez, Andrea Vicente, Alejandro González y Lourdes Melón. Paula González y Lourdes Melón. Si me perdoades, os que están nese lado, por favor, poñédevos aquí diante de baixo. E aquí deste lado, por favor, tamén poñédevos un poquiño abajo, sí. Sí, ahora voy. Quédanos por nomear. Eu tamén quero pedirlles un forte aplauso para Iván Lago, do Clube Natación Adaptada Darling. Club Natación Ponteareas Darling, Iván Lago. E agora están guapos, verdad? Esta nena que está aquí, que está así. Están guapos, verdad? Están pa unha foto, verdad? Claro que sí. Agora vos vou dicir que é o que tedes que facer este ano. Seguir sendo os mellores de Galicia. Manter títulos en galego e Liga de Clubs en piscina en augas abertas, que outro día disfrutábamos desa última proba. Que ben o pasamos, eh? Tamén tedes que aumentar presencia e resultados no ámbito estatal, mellorar resultados do Campeonato de España, de Pontevedra, con respecto á pasada temporada. E sobre todo, saben vostedes, mulleres, mulleres e mulleres. Teñen que compaxinar a vida laboral, a vida social, o ámbito familiar, algúns cos estudos, algúns xa son máis maiorciños, outros menos. Eu pois os vou pedir que, por suposto, que sigades disfrutando do deporte, que sigades mantendo esta ilusión do Club Natación Ponteareas e que nos sigades representando alá por onde vaiades. Sorte a todos e moitísimas gracias. Un fortísimo aplauso. Perdoade, dice aquí o presi que non vos vaiades, que regresedes, que estades guapos aquí no medio. Por favor, os absolutos que estades... Bueno, a min gústame Vero. Vero, queres dicir algo? Así en representación? No. Como estabas así, saltarina... Veña, e agora todos... Toda a familia do Club Natación Ponteareas. A ver si collemos todos. Os pequeniños, por favor, diante. Vamos, Baños, con un poquiño de axilidade, por favor. Sentádevos, por favor. Os máis cativos. Veña, colocádevos. Aí estamos. Estamos todos. Quedou alguén? Teño que saír. Seguro? Non vos vaiades, por favor, porque agora toca esperar un pouquiño. Vades aguantar así de pé. Donde está Vero? Que non a vexo. Ordéname iso por aí atrás, que estén todos tranquilos, vale? Temos que aguantar un pouquiño de pé, vale? Ben. El sonido, que me baje la música. Bueno, e agora, se vos parece ben, sí, o de sonido que estaba na foto, báixame un pouquiño a música. Aí estamos. Está feita a foto? Está feita? No? Vale, vale. Salo de escena, tranquilos, que xa salo de escena. A ver esas sonrisas. Patata. Ponteareas. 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 Vale, quedádevos aí. Escoitade. Esperamos un poquiño. Non tedes fame, non? Sí? Ui, pois non temos que agardar un poquiño. Imos escoitar que hoxe nos acompaña Nava Castro, que é a directora xeral de Turismo da Xunta de Galicia. Por favor, achégate aquí. Gracias, Nava. Un aplauso para ela. Te lo pongo así, Nava. Te lo pongo así. Bueno, pois moi boas tardes a todos e a todas. E despois de ver este vídeo que en realidad relata os 25 anos de percorrido do Club Natación Ponteareas, cando comenzaba Regino como primeiro presidente, despois Pili e agora Andrés, que en realidade sí que se ve ese crecimiento, ¿no? Ese crecimiento que habla moi bien de nuestro concello. Nuestro concello siempre se destacó pois por el deporte, ¿no? En su momento en el hockey, después en el ciclismo y por supuesto ahora en natación, que está dando tantas alegrías. O sea que mucho ánimo a todos, os deseamos lo mejor y bueno, a mí en realidad, pues, por supuesto, los prebenjamines, los benjamines, todos los equipos, pero sobre todo los másters que animan a que todo el mundo pues quiera seguir participando y, por supuesto, haciendo deporte, ¿no? Que yo creo que la natación es uno de los deportes más saludables y que tenéis una suerte de tener a esas familias voluntarias que están aquí apoyándoos y que gracias a ellos pues el club sigue avanzando y sigue adelante. Y por nuestra parte, ya por mi parte como directora de Turismo de Galicia, bueno, el turismo deportivo también para nosotros es fundamental, es una manera de poder seguir posicionando a Galicia como destino y sobre todo pues con ese campeonato de aguas abiertas que celebráis en nuestro querido río Tea, que también nos ayuda a seguir hablando de nuestro querido concello. O sea que, por mi parte, mucho ánimo, os deseo lo mejor y de todas formas sabéis que la deportividad es lo más importante, lo importante es participar. Muchas gracias y os deseo lo mejor. Moitísimas gracias a dona Nava Castro, que nos acompaña neste día de festa de natación. E agora ten a palabra dona Olga García, que é deputada da Deputación Provincial de Pontevedra. Tamén aplausos para ela. Gracias por acompañarnos. Moi boas tardes a todos e a todas. Noraboa por estes 25 anos e a por outros 25 máis, sobre todo cheos de éxito, pero eu creo que o máis importante cando se practica o deporte non son os éxitos que acadades, que claro que son moi importantes, pero eu creo que hoxe en día o máis importante, aparte de facer deporte, é disfrutar co que facedes. Eu creo que esa é a primeira o primeiro obxectivo que tedes que cumprir, porque practicades un deporte que vos gusta. Sobre todo a xente xoven, é tempo que lle quita as novas tecnoloxías que hoxe en día tanto dano nos están a facer, sobre todo, antes escoitei o de que se levantan ás 6 da mañán, eso demostra o que queredes ao deporte e a natación, seguir loitando para acadar moitos éxitos e moita sorte nesta vindeira temporada. Gracias. Dona Olga García, deputada provincial, que tamén nos acompaña nesta presentación. Ten a palabra, vamos a agardar un pouquiño. Silencio, así que escoitámolos ben. A don Miguel Bouzó, que é concelleiro de Deportes deste Concello de Ponteareas. Un aplauso tamén para el, veña. Bueno, boa tarde, xa casi noite a todas e a todos. En primeiro lugar, desculpar a alcaldesa Cristina Fernández, que hoxe por motivos de axenda non pode estar aquí, pero quere sobre todo a vos enviarvos un saúdo moi grande e os mellores desexos para esta tempada. Para min, como concelleiro de Deportes, é realmente un orgullo e unha honra poder dirixirme ao club de natación da miña vila, pero sobre todo, e seguro que estades todas e todos de acordo, ao mellor club de natación de Galiza. Eu creo que non hai dúbida. Pero non é algo que diga eu, nin que digamos dentro do Concello por quedar ben con vos. É algo que está demostrado, demóstrano os éxitos deportivos que logrades colectivamente, pero tamén individualmente, con un traballo moi importante detrás de todos os eslabóns que forman o Club Natación Ponteareas, dende os deportistas, os equipos técnicos, o corpo directivo, pero tamén os pais e nais que acompañan a toda esta familia día tras día. Demóstrano tamén os éxitos organizativos, porque detrás de todos eses éxitos deportivos hai un gran traballo de organización, como demostraste recentemente, pois nesas etapas da Copa Galega de Aguas Abertas, pero tamén en todas as competicións que se celebran. Entón ese éxito organizativo tamén ten moita xente detrás, ten empresas patrocinadoras que tamén quero agradecer a súa colaboración, ten pois a empresa xestora tamén da instalación deportiva Ponteareas, do Complexo Deportivo Álvaro Pino, ten institucións públicas que entre todos pois eu creo que fan que ese éxito tamén chegue no plano organizativo. E xa por último, outro éxito que eu creo que é tan importante ou máis como os deportivos, que é o éxito dos valores, non? Os valores que mirábamos no vídeo destes 25 anos, valores como o compañeirismo, a deportividade, pero sobre todo un valor que está collendo, se cabe, máis peso nestes últimos anos, que é a inclusión, non? E eu creo que niso pois tamén sodes un exemplo. Polo tanto, eu quero agradecervos todo ese traballo, darvos os parabéns a todas e a todos por 25 anos de traballo, aos que están agora, pero a todas as persoas que formaron desde ese primeiro grupiño de 11 nadadores que formaron este Club Natación Ponteareas hasta ser hoxe o que é. Pola nosa parte, non me enrollo máis, todo o noso apoio, a nosa colaboración, como non podía ser de outro xeito dende o Concello de Ponteareas, e desexarvos os mellores éxitos e, sobre todo, que non perdades nunca a ilusión e que sigades sorrindo por moitas temporadas máis. Bueno, e agora vos fago unha pregunta aos máis cativos. Gracias, Ana. Como se chama o voso presidente? Ui. Daniel? Quen sabe? A ver. No. O presidente do Club Natación Ponteareas. No. Bueno, está ben, está ben, está ben. Vale. Entendeches esa pregunta, non? Como se chama o voso presidente? Estades seguros? Chamamos por Andrés. Bueno, pois ten a palabra o voso presidente. Escoitamos a Andrés Carrera. Un forte aplauso para Andrés. Hola. Bueno, boas noites xa a todos e todas. Penso que é un orgullo para min reunir aquí pa Club Natación Ponteareas, reunir aquí a tanta xente. Creo que igual xa nos poden quitar a etiqueta de deporte minoritario. E iso que aquí non estamos todos e todas, aínda falta xente. Tal como podemos ver en todo o material audiovisual que nos presentaron Laura e Lucas, os que teño que estar, vamos, noraboa e grazas aos dous polo voso traballo. Supoño que algún colaborador máis e colaboradora haberá por aí detrás, pero foi algo... Eu era a primeira vez que o visualizaba, vamos, un pouco de emoción. Ben, pois o noso club non para de medrar dende a súa creación, con algunha que outra desaceleración ou incluso con algún período de estancamento, pero sempre con unha clara tendencia hacia o progreso. Un progreso que non só se manifesta nos resultados deportivos, que é o que máis se ve. Un progreso que se manifesta nun club que pouco a pouco vaise estructurando e vai facendo das desventaxas oportunidades. Un club que cada vez organiza eventos de maior calado, tanto no nivel deportivo como no extradeportivo. Podémolo apreciar hoxe aquí. O equipo de montaxe de eventos nunca deixa de sorprenderme. Gracias a vós tamén. Todo isto sen descuidar a nosa labor diaria, a nosa labor principal, de adestramento e formación que abarca todo o ano. Un club que foi quen de chegar a un acordo con dúas empresas privadas, algo raro, diferente. Instinto na piscina do Cubi, onde xa temos 50 licencias entre natación base e máster, ademais dunhas boas condicións para que algúns nadadores universitarios e nadadoras dispoñan de lámina de agua. E Insteiga 21, en Ponteareas, donde se implantou o método de ensino de Nadar es Vida, da Real Federación Española. Primeiro acordo a nivel deste estilo, deste xeito, entre unha empresa e un club de todo o Estado español. Acordo que xa está dando os seus froitos. Xa se están incrementando a calidade do ensino e o número de licenzas dos máis pequenos. Un club que garante que o noso deporte se poida practicar en todas as idades, desde a iniciación competitiva ata os máster de idade máis avanzada, bueno, os máis novos, sen interrupción. Bueno, hai unha cousa que tamén vou aproveitar este momento. Hai un dito que di que non chora non mama. E tamén, pois, vou aproveitar esta ocasión diante de todos e todas, están aquí xente das autoridades, vamos a chamar un poquiño á porta para dicir que, bueno, que nesta última temporada o crecemento dos gastos non medrou ao mesmo ritmo que as axudas das administracións públicas. Evidentemente, hai un problema, e ese problema non está sendo alleo ás asociacións deportivas e ao noso club en particular. Os criterios generalistas oblígannos a estar entre os 8 mellores clubs do Estado en categoría absoluta para recibir unha axuda acorde ás nosas necesidades, cando noutros deportes as divisións inferiores xa entran neses plans de patrocinio. Vémonos tamén prexudicados por límites económicos que fan que, pese a triplicar en puntos algunhas asociacións, a asignación económica sexa apenas diferente. E o esforzo de realizar 10 eventos de 200 personas promocionando a nosa terra ten menos recompensa que un único evento de 500. Estas limitacións fan que incluso nos plantexemos crear unha asociación paralela para organizar os eventos, pero iso aínda sería máis traballo para nós, e creo que xa facemos abondo. Ademais de rozar o absurdo, e ser unha maneira de promover a división e o minifundismo no deporte. De forma obxectiva, observamos que na temporada 21-22, cos ingresos das axudas públicas se chegou a un 25% do noso presuposto total. Para 22-23, se nada o remedia, baixará ao 13%. Creo que as institucións non poden ser alleas ao incremento dos prezos dos últimos tempos e que a nosa casuística, a da natación galega e a de Club Natación Ponteareas, non se está a ter en conta nas axudas económicas. Parádevos a pensar un momento e dicirnos se temos que deixar de soñar Ou podemos seguir construíndo este club, que hai tempo que deixou de ser un soño para converterse nunha realidade. Non sei que máis temos que demostrar para ser tidos en conta tanto a nivel mediático como económico. Quizáis pensamos que ser campións da Liga División de Honor, campións galegos absolutos en categoría conxunta, feminina, campións galegos máster en todas as competicións ou gañar a Copa de España de augas abertas son froito da casualidade ou de algo sinxelo para un club dunha vila de pouco máis de 22.000 habitantes. Por último, dar as grazas a todas as representantes institucionais, patrocinadores, xerencia, persoal de Insdega, técnicos, deportistas, familias e voluntariado que forman a gran familia de Club Natación Ponteareas. Sen todos vos, isto non sería posible. Moitas gracias. Agora, se vos parece ben, da metade máis ou menos desta rapaza de negro, desa nena, vos achegades uns pa este lado e outros para lá. Por favor, vamos a facer un semicírculo porque estamos chegando ao final desta presentación das bodas de prata do Club Natación Ponteareas. E despois, poñédevos así, grazas. Sentádevos igual, sentádevos igual. Sentádevos igual. Deixade pasar Alberto. Cuidado co cable, deixade pasar Alberto. Sentádevos por aí, nenos, nenas, abaixo. Aquí estamos máis de 250 nadadores, esto... Como ben dicía Andrés, a familia vai crecendo. Eu quero pedirlle un forte aplauso tamén para todos os papás e todas as mamás, o equipo técnico, a montaxe de sonido que son os propios do clube, que traballaron durante todos estos días para que hoxe poidéramos ter esta presentación. Muitísimas gracias a todos. Para min, por suposto... A ver, un aplauso pa Alberto tamén. Aí estamos. Bueno, de guapo Vero, aí, guapo. La espontánea de Vero. Para min, por suposto, xa foi outro día un placer coñecer o Club Natación de Ponteareas sendo o speaker da última etapa do Campeonato Galego de Aguas Abertas García Ulloa, onde conocín a todos, foi a mestra de ceremonias. Hoxe volto a estar con todos vos. Para min un placer, por suposto. O remate desta presentación, teremos un aperitivo, un agape para compartilo todos, que estos nenos e nenas están desexando. Tedes fame xa, non? Sí. Bueno, pois claro, queren xogar. Como é? Como é? Xogar, queren xogar moi ben. Bueno, pero agardade un minutiño, porque imos rematar a nosa presentación. Eu desexando, grazas á Corporación Municipal, Xunta, Deputación, concelleiros, gracias a todos, público, papás, mamás, a vos que son moi importantes, avoas, nenos, nenas, maiores, sorte, moita sorte. Que sigamos contando éxitos, éxitos, éxitos do Club de Natación de Ponteareas e que dentro de 25 anos voltemos a estar aquí das bodas de ouro. Eu marcho dicindo a todos grazas, Club Natación Ponteareas. Que viva o Club Natación Ponteareas! E rematamos a nosa presentación coa voz de Ana Pérez. E con ela despedímonos. Moitas gracias e boa noite a todos. No Hotel Nande, neste espectacular lugar. Ana Pérez. Bueno, antes de rematar, iniciamos estos 25 anos do clube en familia, rematamos. Que mellor que en familia. Imos botar unha cancionciña, se queredes bailar, nenos, rapaces, mulleres, homes, nenes, todos, podedes. Así que vamos alá a disfrutar deste día. Moitas gracias. Vamos allá. Ahí, ahí. Venga ese cuerpo de baile. Venga ese cuerpo de baile. ¡Ole! ¡Felicidades, Club Natación Ponteareas! Muy bien cantado. ¿Te ha gustado la calidad? A comer, chavales. The distance.